tarde, o meu nome é Lito Vilabaleato, son profesor e escritor en lingua castelá e en lingua galega. Estive vivindo moitos anos en Alemanha e ali comecei esta aventura da escrita, por dicilo así, sobre todo escribindo en material didáctico, libros orientados a alumnado alemán que estudiaba español como lingua estranxeira. A partir do 2017-2018 comecei tamén a escribir en lingua galega, algo que me apetecía xa dende moito antes, e así publiquei no ano 2018 a miña primeira novela na editorial Galaxia, que se chama Campus Morte. Coa grande fortuna de que un ano máis tarde foi nominada aos premios Frei Martín Sarmiento na categoría de bacharelato e adultos e rematou recibindo o premio. O cal, pois, evidentemente me dá unha satisfacción moi grande porque estou vendo que se está a ler en moitos centros de secundaria, especialmente na área de Santiago, onde se localiza a novela, pero tamén en outros lugares de Galicia. E a continuación vou ler un par de fragmentos desta novela. Anos 90 en Compostela, 20 de xaneiro de 2017, Santiago de Compostela. Despois dos escándalos que vivira Santiago nos últimos anos, dende o roubo do Códice Calestino ata o mediático caso da morte da nena Asunta Basterra, semellaba que as autoridades non querían darlle moito bombo ao caso de Martín, polo menos non ata que non estivesen seguros do que realmente estaba a pasar. Aquel 20 de xaneiro, o telexornal de TVG limitouse a mencionar a aparición dunha persoa morta no campus Vida da Universidade de Santiago de Compostela, pero sen dar ningún dos detalles que Iago acababa de escoitar. A amizade de Martín e Iago remontábase aos anos de preescolar. Non só compartiran pupitre, tardes de fútbol e deberes, senón que viviran xuntos aquela adolescencia dos últimos 90 en Compostela. O primeiro pito ás agachadas, as saídas da tarde na mítica discoteca Liberty, a inocencia e máis a inexperiencia dos primeiros moceríos, aqueles venres nas galerías da Rúa Nova e as primeiras borracheiras con cadansúas vomiteiras. Despois da selectividade, os seus camiños non se separaran de todo e seguiran saindo xuntos e quedando con bastante frecuencia. Pero na mentres que Iago semellara acertar coa súa decisión de estudiar filoloxía na universidade, Martín queimara dos cursos universitarios matriculado nunha facultade de matemáticas que, como el mesmo recoñecía, apenas pisara. Acostumaba dicir que aquel fora o seu bienio sabático, en que, segundo versaba unha canción que ela doitaba citar, vivira máis de noite que de día e bebera moito máis do que debería. Eran os últimos cursos dos anos 90 e os primeiros do milenio, e a USC fervía con cifras récords de matriculados. Naquela Compostela, o estudantado case rozaba o terzo da súa poboación e semellaba que a cidade nunca chegaba a dormir de todo. Os martes e mércores parecían xoves, os bares e pubs multiplicábanse no ensanche e triunfaban con únicamente abrir as portas. Durante o día, as carpetas universitarias eran omnipresentes nas rúas da cidade e na época de exames podíanse ver longas colas de mozos e mozas ante as portas das bibliotecas para conseguiren unha praza de estudo. Esta, como digo, é a novela ambientada nesta cidade, un pouco novela de campos que se cadra en galego non é tan habitual como noutras latitudes. Vou a pasar tamén a ler un relato dunha obra colectiva que acaba de publicarse agora en decembro de 2024, que se chama A Gran Final, publicado por Positivas, onde baixo a dirección de Xaquín Núñez Sabarís, pois unha serie de autores e persoas vencelladas ao mundo do fútbol dun xeito máis ou menos directo, pois escribimos certos contos e contas do fútbol. Se cadra por precisar que eu chego, digamos, a este contexto porque no ano 2022 publiquei a 4 mans co meu irmán esta obra publicada por Teófilo que pretende ser pois un pouco o resumo da historia da S de Compostela. Xa digo, co gallo do 60 aniversario, 1962-2022, 60 anos de sentimento branquiazul, que é unha obra que, bueno, en realidade moi baseada na documentación da prensa, con moitísimas fotografías, con anécdotas. Pretendemos, pois, un pouco reflexar
o que deu de sí a historia deste noso clube da cidade de Santiago. E precisamente no relato que vou a ler a continuación, ou que vou ler un fragmento, pois se reflexa tamén un momento histórico, por decirlo así, da S de Compostela. Pois fai referencia ao primeiro ascenso do club á segunda división no ano 1991. O relato titúlase Grada de Río, pois así se denominaba a bancada que está no estadio de Santa Isabel, no campo de Santa Isabel, a carón do río Sarela. E comeza así. Eu nunca lle preguntei a meu pai por que nós somos do Compos. Sei que algúns pícaros lle preguntan iso aos seus proxenitores, inquirindo a razón ou o motivo do seu amor polas súas cores futbolísticas, especialmente cando o seu equipo non adoita gañar moitos títulos. Para os seareiros que non asociamos sentimentos con trofeos, ese exclusivo apego ás vitorias só vai vencellado a querer gañar, pero nunca ao amor a un club de fútbol. Eu nunca precisei preguntar por motivos ningúns. Nós somos de aquí, medramos, como a quen di, a sombra da catedral. O meu pai levoume ao campo municipal de Santa Isabel moito antes de que eu puidese comprender o que realmente acontecía naquel terreo de xogo á beira do río Sarela. As miñas primeiras lembranzas futbolísticas lévanme, nos primeiros anos da década dos 80, á bancada de Río Santa Isabelina, coa SD Compostela en segunda división B. Alí chegaba eu cada 2 domingos da man dereita do meu pai, que na esquerda termaba dunha bolsa de plástico de supermercado con 2 bultos envoltos en papel de aluminio, un grande e outro moito máis pequeno. Para min, aquel Compos dos primeiros 80 sabía a tortilla da miña nai. Ela, a quen o fútbol non lle interesaba en absoluto, era quen de ver o potencial de unión entre pai e fillo naquela Eucaristía quincenal. Eu, aínda hoxe, como can de Pavlov, asocio inevitablemente o arrecendo de ovo pataca a aqueles anos onde Marque, Prol, Berto ou Tomás Reñones embarraban a camisola branquiazul coa cruz vermella de Santiago no peito naquel campo que viraba en brañas varias semanas ao ano. Xa na miña preadolescencia, a finais dos 80 e co equipo en terceira división, lembro relar un novo ascenso, sempre coa quimérica ilusión de chegar algún día ao fútbol profesional. O meu pai, que nos primeiros anos 70 mesmo chegara a xogar un par de tempadas na SD en Serie A e terceira división, fora xa espectador dos 3 intentos marrados do equipo por ascender a segunda división na década dos 60. Despois de ascender a categoría de bronce do fútbol español da man de José María Caneda e Fernando Castro Santos no ano 1990, o equipo citábase de novo coa historia en 1991. Daquela eu xa contaba con 16 anos e cursaba terceiro de BUP nun instituto compostelán con máis acerto ca convicción. A dicir verdade, eu era un estudante bastante discreto, cun interese moi relativo nas materias que cursábamos no instituto, pero na miña cabeciña adolescente estoupaban 1000 ideas e ilusións entre as que non faltaba aquel Compostela. Así, e malia os esforzos, tantas veces excéntricos, do meu profesor de filosofía por transmitirme as ideas presocráticas ou as teimas de Aristóteles, eu tiña a miña cacholiña noutras leiras. Daquela, para min Sócrates só era un talentoso mediocampista brasileiro con barba e conciencia de clase, tamén coñecido por estudar medicina, destro de pé e zurdo de cabeza, que me deslumbrara no Mundial 82, o primeiro que eu vivira de xeito consciente. E ata aquí esta pequena, pois eso, anécdota, que como xa me teñen preguntado algunha vez, non é real, non se corresponde coa miña experiencia biográfica coa S de Compostela, aínda que sí tiven a sorte de vivir pois moitos partidos nese campo. Así que animo tamén a xente a chegarse a este libro que, como digo, se titula A Gran Final. Moitas grazas.